Este é o bar no que entraron esta noite os ladróns. Romperon esta pechadura e levaronse os cartos desta máquina. Tamén se apropiaron da caixa registradora que a levaron enteira. O suceso tivo lugar sobre as 4 e media da madrugada, cando un dos propietarios recibiu unha chamada da central de alarmas. Sobre as 4 e media, 5 menos 20, chamaronos da central de, de alarmas, que, bueno, que había un, detectaron un fallo e tal, eh, as 5 menos 10, 5 menos cuarto, chegamos aquí, xa estaba a Guardia Civil, e, eh, bueno, deu ser unha cousa moi rápida, porque, bueno, romperon a máquina de traga perras, elevaron a registradora, e non fixaron así máis daño, a parte da porta, vamos. O xa sea, que tuve ser unha cousa moi, moi rápida. Bueno, pois pues, xa non é a primeira vez que vos entra, ¿no? Pois pues, non, por grazas xa a segunda, o que pasa que, bueno, gracias á alarma, que, bueno, parece que apuraron un pouco máis e fixaron menos, menos dano. Pero canto podemos falar de, de danos e de, de cartos? Pois, pois o, o que deixamos de cambio na, na máquina registradora e a registradora e despúis arreglar a porta porque da, o da máquina de dos cartos, a máquina traga perras pois é unha cousa xa de a nivel seguro, eh? so, vamos, a nos xa non, xa non nos toca. Pero non foi o único roubo esta noite, xa que esta casa que está a carón das piscinas climatizadas de Chantada tamén sufriu a visita dos nadróns. Desta vez, a vítima foi un coche, un Mercedes que estaba aparcado neste porche. Os ladróns forzaron a porta e colleron as chaves que estaban en riba da chimenea. Colleron o coche que tiña o mando a distancia desta porta e marcharon con el. Os donos estaban na casa e escoitaron ladrar o can, pero non sospeitaron nada. Os ladróns puideron entrar por esta porta ou pola que dá a esta outra rúa que comunica a casa. Esta mañá ao levantarse, o dono preguntou a súa muller onde aparcar o coche, xa que non o vía no seu sitio habitual. E le dixolle que non lle tocara e foi cando se decataron do roubo.